O Pleno de Vilagarcía aprobou este xoves por unanimidade solicitar a declaración de Vic para a contorna da igrexa de San Martiño de Sobrán, en Vilaxoán. Esta declaración de ben de interese cultural suporía a protección da zona, incluindo o pazo e o cemiterio. Os técnicos xa traballan para estudar a solicitude. A igrexa de Sobrán pois merecese a catalogación de Vic. Tamén se falou no debate de que todo o conxunto pois podería ter esa cualificación, pero que temos que facer agora é deixar traballar aos técnicos. Eu entendo que é razoable, pero os que teñen que decir ese valor histórico pois son os propios técnicos e intentar iniciar ese expediente para concluir con esa declaración de Vic de, ao mellor, non solamente a igrexa de Sobrán. A igrexa de San Martiño de Sobrán data do século XII, unha das máis antigas da contorna. O paso do tempo notase na basílica que necesita importantes arranxos. Dende o PP de Vilagarcía aseguran que a Xunta financiará a restauración. A Administración Autonómica ten aprobado un proxecto para investir 160.000 euros na reparación do tellado da capela e da sancristía, das torres e de outras zonas do interior. No debate de onte, pois algunha dos grupos da oposición xa dixo que a comunidade autónoma estaba disposta ou que tiña xa unha inversión de moitos cartos para a propia igrexa. Nos, dende logo, estamos encantados se calquera administración ven a investir en Vilagarcía, sobre todo pois daqueles elementos nos que teñen que investir porque teñen unha certa, en este momento, cando menos competencia. A contorna da igrexa tópase neste momento en obras. O Concello e a Deputación investiron ao redor de 800.000 euros en arranxar tanto a rúa como as canalizacións. O proxecto avanza segundo o previsto. É que a maioría de investimentos se vai a renovación das tuberías porque tiña roturas demasiado a menudo. Entón, ese foi o investimento. Tamén se trata de armonizar na obra pois que na zona máis pegada á igrexa pois que guarde unha armonía coa importancia arquitectónica ou histórica de todo ese conxunto. A declaración de Vic é un proceso que se solicita na Consellería de Cultura e que ten uns trámites bastante longos. Pola súa parte, as obras da Rúa Sobrán están preto de rematarse. De feito, o tramo que se sitúa diante da igrexa xa está totalmente renovado.